Enchantada, en Xoán 23, número 8. Manidén Saúde Oral. Doutor Manuel Xesús López García, médico dentista. E doutor David Fernández Fernández, ortodoncista. Últimas tecnologías e equipamiento de vanguarda. Todas las especialidades odontológicas. Precios muy competitivos. Manident, a tu clínica de confianza. Iniciativa por Chantada comeza a recoller propostas para a elaboración dun programa de cara a presentar unha candidatura veciñal e de unidade cidadana ás vindeiras eleccións municipais. O pasado venres constituíuse un grupo de traballo aberto para poñer en marcha dita alternativa política. Iniciativa por Chantada xa mantivera dúas asembleas abertas co fin de elaborar unha lista e unhas propostas participadas. A parte de abrir o correo electrónico iniciativaporchantada@gmail.com co fin de que todos os veciños que o desexen envíen as súas ideas ou fagan a través das persoas inmersas neste proceso, xa están a elaborar unha proposta para elixir a candidatura en primarias abertas a toda a cidadanía. Segundo manifestaron, a través dun comunicado, o proceso para a configuración desta lista electoral será transparente e estará controlado por unha comisión de persoas elixidas en asemblea aberta a que se podrá incorporar calqueira cidadán como interventor. O grupo de persoas que xa traballan por esta candidatura local fan novamente un chamamento á participación nas decisións que tomarán directamente veciños e veciñas que queiran participar de xeito asembleario. A formación cidadá puntualizou que seguirá aberta ata o último momento e que as decisións serán tomadas en votación democrática. O grupo de traballo implicado actualmente no deseño de propostas segue aberto a novas incorporacións e, segundo sinalaron nun comunicado de prensa, os avances que se realicen no deseño do programa e da candidatura serán sometidos á consideración dunha nova asemblea aberta que se convocará nuns días. Nela farase unha aprobación provisional de propostas que serán sometidas a votación directa de toda a cidadanía que queira participar.